As redes sociais teñen o seu propio vocabulario na nosa man, está adoptalo a nosa rutina. Temos como blogger ou hashtag, termos como a blogger ou hashtag utilízanse a diario, pero verdadeiramente sabemos do que estamos falando. Hoxe aquí na revista decidímonos a salir á rúa e poñer en práctica estes conceptos ligados ao mundo das tecnoloxías. O mundo das novas tecnoloxías, o denominado espazo 2.0, forma parte xa da nosa rutina diaria. Blogs, plataformas web e, sobre todo, redes sociais forman parte da nosa vida profesional e persoal. Pero ata que punto utilizamos estes termos como un mero efecto rebote ou por un emprego intensivo das redes sociais? Hoxe, na revista Saímos á Rúa para comprobar se termos como selfie ou trolear forman parte do noso vocabulario cotiá. Summertime sadness. After you go to the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie. Sabe que significan palabras como, por exemplo, selfie, facerse un selfie? Non. O selfie é unha foto que se fai un mesmo co seu móvil. Facerse unha foto a un mismo, non? Poderíasme dicir que é facerse un selfie? O dos selfies non é meu, pero bueno, sí que está de moda, todo o mundo vai a calquer lado co móvil, quitarse a foto, estou aquí, estou alá, pero vamos, eu non, selfies non son partidaria. Sacarse unha foto a sí mismo, non? Eso sí. Unha blogger é unha persoa que teñe un blog e que exerce ou non. É un usuario que ten unha página web que fala sobre diversos temas que lle poden resultar de interese sobre, bueno, calquer tema que lle guste, unha afición, hobby, traballo, algo así. Outro tipo de termos como pode ser blogger? Non, eu xa non. E outro tipo de termos como, por exemplo, hashtag? No, ese non sei o que é. El hashtag penso que se utiliza pues, sobre todo para Twitter, ¿no? De que realmente sí que non teño conta de Twitter, pero por lo que teño entendido sí que básicamente para conta de Twitter. Un termo como trolear, saberían dicirme que significa? É como vacilar, non? Trolear é facer coñas, bromas de un poquinho de mal gusto, así, que normalmente suelen colgar as redes sociales. Bromas telefónicas, por exemplo. Bromas telefónicas ou bromas de algún tipo, vines, por exemplo, que agora está moi de moda vinear, son vídeos pequenos de 5 ou 6 segundos, con que faz bromas e compartes a todo o mundo nas redes sociales. Trolear lévase moito bastante. Algún termo máis novedoso como pode ser trolear? Nada, aí xa me perdeches. Que é unha influencer? Que ten unha influencia nas redes sociais, é dicir, que ten un determinado número de seguidores e entón as marcas a contratan para que promocione os produtos. Influencer? Nada, de redes sociales, nada, ni Facebook, ni nada, non teño nada tampouco. Networking? Podes dicirme máis ou menos en que se basa? Sí, pois para min o networking sería un traballo en liña, diversas empresas poden utilizar pois para colaborar desde diversos puntos. Eu entendo como networking, por exemplo, o traballo que desarrollo eu, que para unha empresa que traballa no exterior, pero podo facelo desde a miña casa e ao mesmo tempo pois colaboro con outra xente que está pois en Irlanda, ou en outro punto de España, do mundo e máis. Creo recordar, ao mellor estou errado. Un concepto como networking? Algo relacionado con páginas de internet ou algo así, pero tampouco no. Trolear como broma ou parodia, bloggers de moda e hashtag como tema máis falado na rede. Non estamos seguros de que estes termos formen parte xa do noso vocabulario. De todos os xeitos, quedarémonos co ben coñecido selfie.